Unha das grandes riquezas da Illa de Arousa é a súa costa, con máis de 37 km, dos cales 11 son praias. Gran parte da economía da vila depende do mar, por iso dende a confraría son conscientes da importancia de coidar o medio mariño. Para limpiar de lixos areais, Opósito creou a páxina de Facebook Basura Marina. Con esta iniciativa, os visitantes suben as fotos onde atopan o lixo e os mariñeiros, as mariscadoras ou os vixiantes van a retiralo. Que a xente que vaya a dar un paseo por aí queira recoller basura, pois que sepa que desde a cofradía ou a vigilancia da cofradía vais a intentar recoller esa basura que deixe a xente, que sepa que vamos a facer na medida do posible, que non é nada fácil tamén, moitas veces non é fácil localizar a basura solo con unha foto que che quita, é dicir, hai que facer unha foto que sea bastante amplia da zona para poder encontrala. Juan José Rial puxo en marcha este proxecto ao ver un visitante retirar o lixo das praias e pedir polas redes sociais que alguén o recollera. Os aruxos retirados trasládanse aos contenedores do proxecto europeo Clean Atlantic para a súa posterior reciclaxe. En só 2 meses recolléronse preto de 3.000 kilos de lixo. Bueno, xa che dixo, levamos cerca de 2 meses, agora están vacíos os contenedores, que agora mañan os vaciaron. Tiñamos estimado entre 2.000 e 3.000 kilos de basura que se leva quitado, de todo, é dicir, de botellas, aparellos, de todo o que te podes imaginar. A iniciativa non só beneficia aos traballadores do mar, senón a todo o ecosistema da illa. Non nos damos conta ahora mismo da microplástico, que o microplástico non se ve, xa está no medio, está metido na arena da playa, xa está metido na fauna marina, e hai que evitar que eses microplásticos cheguen ao medio. Entón, sacando todos esos plásticos que ahora mismo se ven, pois é a maneira de que non nos acabe perjudicando os seres humanos. O proxecto dará o salto de Facebook á súa propia páxina web. O obxectivo é concienciar a xente da importancia de non tirar lixo ao mar. Ademais, axudará aos recolledores a localizar con máis facilidade os aruxos que atopen os visitantes.